ya estamos de regreso para esta segunda parte aquí en Ser Deportivos. Ahora vamos a ir con esos resultados del fin de semana. A ver, cuéntenos cómo estuvieron esos equipos. Bueno, pois xa o do Sporting xa o deixemos. É hora de decir que o Monterrey ganoulle 5-1 ao Maside. Resultado que me sorprendeume moito porque no minuto 70 iban empate a ceros e desde aí non sei que pasou e o Maside meteronlle 5. Guerra, sabes algo dese partido? Sei que o Monterrey ten un bo equipo que vin contra o Sporting, entonces tampouco me sorprende que lle ganaran 5-1. Nos tamén pagaramos 5 en Monterrey. Bueno, está no puesto 10º con 34 puntos. Despois xa pasamos ao Arenteiro B, que foi xugo co Rayo 21 ou algo así, non, Guerra? Rayo 21, si, é Rayo 21. Santa Teresita. Perdou 3-2, baixou un posto, está no posto 11 con 29 puntos e recibe esta semana o Piñeira Seca. Agora hai uns nombres de equipos que eu non me recordo. Estes cando eu xugaba ao fútbol non me recordo distes nomes. Despois xa falar da terceira fulgar, que esta semana descansastes todos, non, Guerra? Sí. Pois ides a Coles, co Atlético Coles, o Salamonde, despois o Cea recibe o Barco e o Moiro o Irixo vai a Moiro, perdón. E depois xa falando do equipo femenino do Arenteiro, dicir que ganou 1-0 ao Pastoriza e está no puesto octavo con 33 puntos. E esta semana desplázase outro nome raro, Sallas Arenteiro femenino, non? E agora xa vamos pasar xa ao que pasou o venres en Espiñedo, donde o Arenteiro coseitou un empate co Celta Fortuna a uns. Creo que foi un partido que o Arenteiro mereceu máis, baixo o meu punto de vista. Unha primeira parte moi boa do Arenteiro. Creo que foi unha das primeiras mellores partes que fixo o Arenteiro en Espiñedo, que eu creo que se pudo ir ao descanso con un resultado máis abultado. Non chegou eso, e despois xa na segunda parte o Celta Fortuna diu un paso adiante, xa nos complicou un pouquiño máis a vida, e xa despois xa chegou o empate, e xa as polémicas arbitrales que eu comentei xa por ali polo campo, e despois xa vin as repeticións nas televisións, e eu creo que dous fora de xogo bastante dudosos que foron os que se queixaba moito Juanfran, pero deso xa falaremos un pouquiño máis. Milito, estás por aí? Sí, aquí ando, Pella. Bueno, pois comenta tú algo, eu xa fixen así máis ou menos así un pequeno resumen. Sí, que é un pouco similar, a verdade é que o que máis raiva dá é un pouco ver esas incluso dúas caras nun mesmo partido. Si que é certo que penso que incluso máis alado da primeira metade o Arenteiro fai un encontro moi bo, incluso na segunda metade ten incluso unha ocasión antes do gol anulado, Ferreiro, para facer o 2-0, que bueno, que creo que se equivoca, non sei se intenta controlar o balón ca dereita, pero creo que ese balón pedía poñer un mostrar o interior do pé esquerdo para xa rematar. Creo que o Arenteiro fixo o partido que tiña que facer, creo que xogou bastante ben dentro do que é o xogo, o sistema de Juanfran con esa línea de 5. Eso permite tamén que Diego Moreno e Jordan, que foron os protagonistas do gol do Arenteiro, un centrando por un lado e outro chegando polo outro, pois dalle moito maior bo a esos carriles, e viuse outro día, pero a min decepcionoume moito o equipo a partir do minuto 70, non sei se o equipo, non sei se o míster ou o corpo técnico, non sei se tamén empuxado, evidentemente estábamos xogando outro día contra o segundo clasificado e evidentemente pois hai momentos do partido en que te vai embotellar, pero creo que o Arenteiro pecou moito de meterse moi atrás moi cero. Creo que tardou moito en facer cambios, creo que o equipo xa a partir do minuto 65-70 pedía cambios, creo que o primeiro non chegou ata o 75, onde creo que mete a Molina polo Vilal, que creo que estaba sendo dos millores xogadores do partido. A min encantou outro día o extremo do Arenteiro. A verdade é que creo que ese cambio foi para mal hacia o Arenteiro. Creo que lle fixo máis mal que ben, no sentido de que esa banda esquerda en ataque do Celta B, en defensa dereito do Arenteiro, sofriu moito neses últimos minutos. Así chegou o gol do empate. Outra vez, outro gol, non esta vez a balón parado, ni moito menos, pero un gol moi parecido ao outro día en Zamora, centro lateral. Hai dous cortes de xogadores do Celta, en contra solo a suma no medio da área pequena e remata solo no minuto 94, quedas con cara de tonto,
a min foi a sensación que me dio outro día. Despois, pois, eso, polémicas aparte, pero creo que o equipo non se pode pechar tanto, porque é un equipo que non mostrou unha solidade defensiva en todo o ano, neses balóns laterais, neses centros, creo que non é o suficientemente experimentado para estar defendendo un equipo deste calibre durante 20-25 minutos, media hora, co desconto, creo que foi o que nos fixo pagar outro día de non conseguir a victoria. Esa falta ao millón de acerto, ou que nos privou algún dos goles o colexiado, máis a solidez defensiva ou a ausencia de solidez defensiva, sobre todo neses últimos minutos. Milito, pero se cada tú dis pechámonos nos ou o Celta meteunos a nos atrás, que eso é o que había que... Mira, eu penso, eu vou chegar a miña argumentación, ou polo menos desde onde vin o partido, porque evidentemente ali no fondo non é a mellor situación, pero a mí daba a sensación de que cada vez que o balón o rexeitaba o Arenteiro ou intentaba buscar un balón largo para a contra, porque eles estaban bastante altos, o Arenteiro non salía 10-15 metros e non lle tapaba metros o Celta Fortuna, é dicir, como que lle concedía sempre eses 60-70 metros onde o Celta podía chegar a esas zonas de 3 cuartos para fabricar, non? Con moita facilidade, e para min foi o erro do Arenteiro. É dicir, evidentemente o Celta vai ter o balón neses últimos minutos, vai intentar presionar moi alto, vai intentar atacar a maior número de veces posible, pero creo que tamén está no xeito en que tú encares desde onde queres que te ataquen e desde onde ti queres defender. Sí, bueno, pero eu creo que tú fixaxeste que Freddy, o adestrador do Celta Fortuna, modificou o planteamento no minuto 30 da primeira parte, porque sorprendeu no Arenteiro co planteamento. Fixaxeste que Freddy modificou o sistema. Que estaba o Arenteiro na primeira parte estaba... Comentou de que esa igualdade de sistemas estaba perxudicando en certos sectores do campo, entonces deu entrar a Ángel Arcos por Meixús, quitou un defensa, meteu un extremo que a poste foi moi importante nesa segunda metade, para atacar con máis homes e desigualar un pouco esas condicións de sistema que estaba plantexando Juanfran a Freddy. Pero creo que eso non é excusa para o que pasou nos minutos finales, porque eu, repito, entendo que o Celta neses minutos finais sexa que leve a batuta do partido, porque non a levou en ningún momento, durante os 60-70 minutos anteriores. De feito, todas as ocasións creo que son do Arenteiro, o mellor hai unha do Celta nese tempo. Entonces, bueno, vai un pouco a miña parte polo tema de decir, pois, evidentemente, tens que defender un resultado, pero creo que non foi a maneira indicada de facelo. Polémicas a parte, non creo, eu creo que Juanfran, non sei se o cambio que fixo que quitara Canducci, que fixo un moi bo partido para min, a min unha grata sorpresa, que fixo un moi bo partido, que si viese que o rapaz estaba cansado e meteu a Molina, creo que foi, non, Milito? Molina, foi o primeiro troco no 75. Tú crees que nese cambio que estaban creando todo o peligro, todo o Celta por esa banda, e aí crees que aí Juanfran non pudo dicir, vamos, outro xogador, escoller outro xogador para intentar pechar esa... O perigo, ese che deixo ver, que me interesa saber a tua opinión, o perigo chegou casi incluso a partir dese troco, que é dicir, foi no 75. Sí. Ata ese momento casi non había inquietado... Porque Canducci estaba botando unha mão a Jordan, que fixo un despliegue tanto en defensa como en ataque increíble o rapaz, pero foi meter a Molina, e esa banda despois xa foi que xa non foi totalmente... Jordan non daba achicao, non sei se foi porque Molina non lle botaban a mão ou porque, non sei, aí algo pasou, non Guerra. Tú como viches o partido? Eu vexo, sempre se repite a mesma historia, a verdade que falamos do Arenteiro sempre a mesma historia. E eu vexo varios errores con todo o meu respeto ao entrenador e ao Arenteiro. Primeiro, vexo a Mingo, sí. Un dianteiro solitario nunha isla, é dicir, non nos acompañan os interiores nunca. Pero o teu Arenteiro tuvo ocasións de gol, Tuvo 3 ou 4. Bueno. Pero ese dianteiro co traballo que fai é unha pena que este sempre solo aí arriba. Segundo, cando un equipo te apreta, como apretou na segunda parte o Celta Fortuna, tes que ter outras habilidades futbolísticas, chamo eu. É dicir, se a ti te está apretando, tú non tes unhos peós que realmente non saben defender o resultado, están sufrindo, pois non é unha penalización, non é unha cousa, podes ir un xogador ao suelo,
pararlle un pouco o ritmo ao rival, cousas que fan ganar partidos. Ese é o segundo. O terceiro, pois eu penso que Juanfra comete un error con todos os meus respetos, como cometo eu moitas veces. O entrenador do Celta ve a banda izquierda que entra moi fácil por Jordan. Tens que poñer outro lateral, o sea, xogar esa banda con dos laterales, defender esa banda. Cando puxo Antonio Molina, con todos os meus respetos, non sei se canta ou non, o Antonio Molina daquela cantaba, este xogador non sei, porque ao final non aportou nada de nada, e sigo dicindo con todo o meu respeto, non axudou a Jordan, e por aí veo o gol, que é algo que a mí me enfada muchísimo, que o vexo no fútbol que eu entreno, que deixen un xogador golpear o balón central, eso é falta de intensidade e o que estás mal. E depois xa por cuarto, e non critico máis, pois creo que ao Renteiro lle faltan peos. Non hai cambios. Non é criticar, estamos falando que os cambios non aportan, outro día non aportaron para nada. É a miña opinión, o sea que sempre o Arenteiro para ganar un partido ten que meter mínimo 2-3 goles. O gol que mete o Celta eu creo que cabecea solo o dianteiro centro, entrou dos centrales. Entrou desde atrás e de segunda línea, nadie o seguiu, non había marcas. Penalízanse en categorías máis inferiores que estas, pois imagínate nestas que con xogadores que vayan de volta. Entonces eso teñeno que mirar, corregir nos entrenamientos onde sea, se queren salir daí, pero temos un problema, un déficit moi grande. O Arenteiro, eu xa non recordo cando deixou a portería a cero. Milito, tú recordaste cando deixou a portería a cero en algún partido? Pois, sinceramente non, a verdade, sinceramente, o mellor estamos dicindo isto fai 4 partidos, pero que costa moito entender un Arenteiro cunha solidez defensiva que xa non se trata solo de xogador por xogador, ou que sexa un pouco tema de conceptos e demais, non? Outro día viuse que recordoume moito ese gol do Zamora, recordoume moito tamén ese empate tamén do Castela en casa, tamén un centro que o pon moi fácil o extremo do Castela, entón tamén un xogador dende atrás remata gol, non sei, creo que son cousas que hai que traballar, que hai que estar pendiente, e que non sei, que xa che digo, se tú te vas a plantar en área con 7, 8 xogadores estando defendendo o área, tes que estar moi pendiente desas marcas, tes que estar moi fino, claro, en calquera despiste pois pasou que pasou, seguirá pasando. Vouche dar unha primicia, Milito. O marcador a cero foi cando xugamos co Osasuna na casa que ganamos 2-0. Foi en decembro, o 21. Pois aí o tes. Desde o 21 de decembro o Arenteiro deixou a portería a cero. E despois hai uns cambios que a mí me chocou moito un cambio, porque se tú o equipo mételo atrás, como obrigou o Celta, tú non tes que poñer en punto un tío rápido, pois se robas un balón que poda correr ese balón, non podes meter a Alisson que mide casi un 80 ou 90, que lle mandas un balón largo e non vai chegar. Sí, pero o Alisson e Dani entran no minuto 92. Entraron no minuto 90 e pico, Cando os cambios son un pouco xa Má razón, pero están ganando un 0, Milito. Xa. Tú robas un balón, mandas o balón en largo, pero tens que ter un tío rápido, non podes ter un tío... Sí, no, si non o digo por quitar charrafón no que dice, non, máis ben en decir, pois o mellor ese troco tiñalo que haber feito, o mellor 15 minutos antes con outro xogador, pois o mellor Cuellar, que é un partido en adiante, non? É un xogador rápido, e o mellor pode che coller unha contra, non? Quero dicir, entendo o teu punto, estou che de acordo, pero quero dicir, se o faz no 92 como se metes, que sei, non sei, a Alfa en punta, dame igual, quero dicir, supoño que o faz para perder tempo, non por ninguna modificación. No, pero a ti un equipo cando está presionando lle superior técnicamente en moitos conceptos do partido, pois coño, tú, joder, tes que defender ben, senón irte ao suelo, parar un pouco o ritmo do rival, iso non é ningún delito. Eu creo que o Arenteiro, cando vai ganando, baixo o meu punto de vista, cando vas ganando un 0, o partido está, ves que te están achuchando, que tal e cual, eu creo que non hai experiencia, eu que sei, veteranía, de o que tú dis, botarse ao chao, Juanfran, protestarlle ao cuarto árbitro, montar un pouco de lío, que digo así, o fútbol marrullero que é tal, para intentar parar o partido, aquí, desconta dali, que o partido que non se xogue. Claro. Eu creo que é unha das cousas que lle boto en falta, porque se estás, hai que xogar, a veces o fútbol non é só xogar o fútbol, a veces tamén hai que xogar contra as armas, creo eu, Milito. Sí, no, está claro que esas cousas, pois, oye,
e sobre todo cando dá un desconto pois un pouco longo, non, de 6 minutos, pois intentar parar o xogo. Pois sí, evidentemente que sí, pero bueno, E acertar nos a mí o cambios. que máis me fastidia é eso, que tú non te sintas sólido defensivamente, sobre todo porque levas encaixado un montón de goles de cabeza, balón parado, etcétera, etcétera, que ao mellor o Arenteiro pois non sabe defender así a área, sobre todo cun equipo destas características, que é durante tanto tempo, é dicir, se tú durante todo o partido o que che funcionou foi outra cousa, evidentemente sei que vas por diante, sei que non vas a estar atacando os 90 minutos, pero creo que non é a solución, visto a fragilidade que ten en certos momentos este Arenteiro. Sí, bueno, eso xa pasou. Agora xa vamos falar un pouco xa do tema arbitral. Se queres dicir algo dos 2 goles que nos anularon, se queres comentar algo, Guerra. No, o fútbol para ganar, a ver, os árbitros vanse a equivocar, como se equivocan en primeira división, calquera categoría. Tú ao fútbol tens que marcar máis goles cos rivales, e punto, nada máis. Vale, ese factor sempre vai a haber, de que o árbitro se equivoque, a veces a favor e a veces en contra. Neste caso, eu desde onde estaba vendo o partido, que vexo sempre no mesmo sitio, como cando vou ver o Sporting, sempre me poño aquí en espío no mesmo sitio, pois o gol de Ferreiro ven de atrás, arranca de atrás. Eu non sei por que pitou aí fora do xogo, non sei, pero unha vez que non ve nada o cuarto árbitro no... O cuarto árbitro, palabras textuales, dixo o árbitro, eu non sei se dixo en gallego ou en castellano, eu non veo nada. Entonces non ten que pitar nada. O árbitro veu ali, analizou quedouse que o Liniers levantou, o árbitro asistente levantou a banderín, e eso foi a que prevaleceu esa decisión. Pero eu digo así, Milito, tú comenta algo se queres e depois xa cerro este tema. A min o primeiro, entre que non se ve moi ben a Liceu, despois que cando empeza a aparecer na imaxe, o mellor sí que pode estar algo adiantado, que non ve mellor é o Liniers, que ten que estar ben colocado. Ese non discuto que sexa fora de xogo, porque ademais tampouco se ve despois nas imaxes moi ben. Entonces, bueno, pues, penso que o mellor o ve o Línea, pero segundo, a verdade que me dá a sensación de que se é fora de xogo é por a punta da bota, por 2 centímetros, me parece que neses casos un Línea non pode estar segundo de levantar a bandeirola, e creo que ese gol debería de haber subido o marcador, pero bueno, non te podes xa levantar porque xa son moitas, pero sí que estou de acordo de que este ano, incluso neses aspectos, pois o Arenteiro non está tendo sorte, ou bueno, non sei moi ben cales son os motivos. Eu xo dixen aquí, eu este tema do VAR, oxalá a próxima tempada o retiren, porque para ter este VAR que non axuda nada, porque non tes unhas imaxes que podan dicir, bueno, pois aquí teño unhas imaxes que che me aclaran, que me botan unha mão, e que as dúas xugadas fundamental é que non ve ninguna xugada, nin unha nin a outra, que haxa unha imaxe de dicir, pois si, están fora de xogo. É que non hai, é que non se pode anular un gol por eso. Eu xa digo, o do VAR é un auténtico fraude. E oxalá o quiten, porque penso para estar como está, que non hai nada, é mellor que non haxa nada. Se o Liniers levanta... O problema Peña que nestes casos, e sobre todo en Espiñedo, cando en fora de xogo, o que prevalece o que pasa na xogada en play, por así decirlo, é dicir, se nesas dúas xogadas o Liniers non houbera levantado, é dicir, dábase gol, sabes, porque tampouco poderían levar a contraria en ninguna das ambas, sabes? Pero se van ver unha imaxe... Marca o Liniers levantando nas dúas. Sí, pero se depois xa van ver aí, e ven eso, é que non pode, é que non hai que diga unha imagen que poda dicir, pois isto, sí, ves aí, pero é que non hai nada, é que por moito que o Liniers levantara, eu digo a verdade, é que é un auténtico fraude. Isto xa non vou falar de outras cousas porque xa non me se non a situación do equipo, a situación do equipo non axuda. Non axuda, sí, pero é que non as imágenes non son, eu digo así claramente, non son para anular. Volvo a repetir, o Arenteiro para ganar ten que mínimo ir con 2 goles de ventaxa, se non dá ganar un partido. Bueno, pois vámoslo deixar xa, esta semana pois xugamos o sábado por alá por terra de Salamanca, non, Milito, a que hora é? Sí, o sábado a 6:30, contra Unionistas de Salamanca, bueno, equipo que está aí en mitad de táboa, bastante cómodo, entre comillas, non, con 38 puntos, a 6 puntos dos puntos perigosos, a 12 puntos de Arenteiro, bueno, un dos rivais que gañamos nesa primeira volta, un equipo que cambiou bastante dese equipo, do que era, non, con Oriol Riera no banco, ahora
pois xa dende, non sei xa semana despois ou 2 semanas despois, colleu o adestrador Mario Simón e deu outra cara ao equipo. A verdade que fixo algún reforzo no mercado de inverno que lle deu un plus. Tamén tiñamos ese xogador, non sei se te acordas, Peña, que era Artolá, que se decía que podía ir para aquí, que estuvo pouco protagonismo, de momento 75 minutos. Pero estuvo a punto de estar, estuvo moi cerca, Milito. Estuvo moi cerca de vir para aquí, moi cerca. Non sei que pasou no último momento de mercado e foise para lá, non sei que pasou, pero estuvo moi cerquiña. E despois teñen unha baixa moi sensible, como é a de Munir Rally, que é outro xogador que firmaron neste mercado invernal, lateral esquerdo, bastante bo, levaba 2 goles anotados, de feito o gol que mete outro día era o segundo contra a Ponferradina, e minutos despois expulsado por vermella directa. Bueno, será unha das baixas do conxunto charro, bastante importante, porque a verdade é que caeu moi de peno no conxunto salmantino, e a verdade é que estaba facendo moi ben. Entón, bueno, por ese lado, ben. E despois, bueno, a min gustame tamén moito outro lateral, xa o mencionei na ida, que é Víctor Almedo, un lateral dereito con moita proxección ofensiva, de moita calidade. Este ano xa leva tamén 4 goles, a media que está facendo por tempada en primeira red, un xogador que para min é de outra categoría, e que, bueno, por ano que ven veremoslo seguramente na segunda do fútbol español, penso eu. E logo, bueno, xogadores de moita calidad, con moita proxección ofensiva, como Álvaro Gómez, de Bustos, bueno, xogadores ex do Racing de Ferrol, Aaron Piñán, etcétera. Bueno, un equipo que na casa é moi complexo, que dá sempre a súa mellor versión nese Reina de Sofía, con ese ambiente, esa grada de animación que teñen, que fan o ser moi forte na casa. Milito, esa grada de animación que teñe detrás dunha portería, que é increíble, Sí, a verdade, increíble. É un ambiente moi bonito, o que se conflue ali cada 15 días no Reino, o sea, no Reina de Sofía, e a verdade que, bueno, pues, mira, Mili, un partido moi complexo. Mili, va a ver que che quere decir algo, me quero decir, a ver se mora a cabeza, que vexo que tú eres un tío que estudias os rivales. Estudias os entrenadores tamén? Bueno, hai algúns que xa os vou coñecendo un pouco máis. Unha pequena, pero non tes por que contestar. Eu contesto se queres, pero eu quero che fazer a ti, porque, volvo a repetir, estudias os rivales, sei que estudias os entrenadores. Ves algunha mellora desde que se foi Jorge Cuesta con Juanfra? Non fai falta que contestes. Se non queres contestar, non vexo unha gran diferenza en cuanto a, é dicir, como decir isto, non vexo unha mellora, por así decilos. Quizás algunha mellor versión de algún xogador en concreto, pero no que o global, no que o a maneira de xogar e demais non vexo melloría, claro que non. Eu contesto xa miña. Eu creo que fomos para atrás no cambio. Sí, que equivocáronse logo. Sí, totalmente. Equivocáronse logo na destitución de Jorge Cuesta. Totalmente. Non vexo mellora ningunha. Bueno, deste xa falaremos cando remata a tempada, ou xa faremos un programa xa máis detallado, dicindo máis ou menos, ahora non vamos falar de cousas que pasaron no Club Deportivo Arenteiro desde o principio da tempada, xa falaremos despois xa. Decir que esta semana Iago tamén foi cesado no Lugo, e tamén esta semana tamén que non sei se foi onte ou hoxe, non sei, o do Avilés, non, Milito? Estás entrado desa noticia. A primeira ref, o que non sei, se me poña a mirar, deberon ser 10 ou 11 adestradores que foron cesados. Sí, ou algún máis. Bueno, eu creo unha porra rapidamente que nos temos que ir. Guerra. Perdo Arenteiro 1-0. Bueno, estamos vos logo. Milito. Pois mira, eu gustaríame ser optimista, gustaríame decirche que o Arenteiro vai ganar o fin de semana, pero vexo moi complicado por eso, polo rival, o escenario, a dinámica, o allá me equivoque, pero vou decir un 2-0 para Unionistas. Vamos vos. Bueno, ainda temos aquí os nosos invitados, vou pedir que entren aquí na porra. A ver, Meji, dame un resultado por Arenteiro. Un 1-1. Eu vou Mas decir un 2. Un 2. O único que vai estar comigo logo, porque eu vou dicir 1-3. Joder, aquí o único que non te idea son os que digo que van perder 1-0. Bueno, bueno,
Amor da como película. deciden nós. Bueno, darvos as gracias a Megi, xa o din antes, a Masi, a Guerra por estar sempre comigo nos Estresaraos. Milito, tamén moitas gracias por estar aí ao lado do teu teléfono. Nada, vos. Vémonos pa semana aquí nestas tertulias deportivas sempre entretenidas. Pues Ana? sí, chicos, ya nos vemos el próximo miércoles. Esperemos que sea igual de divertida que esta. Muchísimas gracias, chicos. Chao. Saludos.